As agrupacións locais da Pobra xa poden facer uso do novo equipamento do local de ensaio. As adquisicións contaron con investimento de preto de 5.000 euros. O Concello da Pobra ven de renovar o equipamento tecnolóxico do local de ensaio do Camiño Ancho. As instalacións son usadas por grupos da comarca como Caras B, Moito, Música Tradicional, Agorafobia, Os Barbansónicos ou O Coro da Pobra. Actualizouse o estudio de grabación, ademais, de novo material como micrófonos ou auriculares co fin de apoiar a creación artística destes grupos. Esta inversión a, bueno, ten como objetivo eh, renovar o material propio do local de ensayo compráronse eh, micros, pés de micro, eh, moito cableado vario, e ademais, o objetivo principal é poñer en funcionamento eh, actualizar o estudo de grabación que co que conta este local de ensayo. Para iso mercáronse material material diverso para este estudio, como poden ser auriculares, renovou o ordenador, eh, distintos tipos de micrófonos, e soportes de micrófono para batería, para para eh, propio grabación de voz, grabación de, de guitarra, para así dar un apoio eh, aos, bueno, ás persoas que, que usan este local de ensayo para eh, que sigan ca súa creación eh, artística. As novas adquisicións contaron cun presuposto de preto 5.000 euros. Estas instalacións podense usar de luns a domingo sempre que se cubra primeiro a solicitude no propio Concello e se falga a reserva previa.